Comín por dous, despois comín as orellas, pero moi mala idea como escacha a botella de champán, inaugurando un bate un orgulloso capitán. Tamén os ñapas temos noso propio ritual, cando instalemos o váter témolo que inaugurar. Eu plántolle un pino, cando monte o váter planto un pino, esperando o primeiro descuido, pa poder sentarme aquí tranquilo, con un suspiro. Ai, iso está mal. Nin puta idea tes de currar. De ti ben podías calar, non fas máis que protestar. Falo moi mal, así non se debe amasar. E o baño tes que alicatar. Pois faino ti, que estás a mirar. Onde está o cemento? Tá no camión. Non subín a pala. Serás cabrón. Así nin Dios acaba esta obra. Ti empeza primeiro polo salón. E mentres ti rascas ven os collóns. Así nin Dios acaba esta obra. Non vin aquí pra facer chapuzas, pero todo depende como veña de chuzas. Din de min que son moi artesanal, o que me gusta é o traballo manual. Dame unha repisa para ensamblar, desas de Ikea con nome fatal. Eu son un manita, son un profesional. Xa sabes, vai quedar sen montar. Non traballo de noite, traballo mediodía, con poucas ganas e menos enerxía. Se ti a obra a querer rematar, xa sabes, non me tes que chamar. Prometo non gritarche piropos dende o balcón. Prometo deixar o patriarcado machista de lado. Prometo dicirche que mereces todo o meu respeto e loitar por ti, por todos teus dereitos. Mais tiña tanto que darche, tantas cousas que ensinarche. Eu tiña tanto amor guardado aquí pa ti. Mais tiña tanto que darche, tantas cousas que ensinarche. Eu tiña tanto amor guardado aquí pa ti. Ben, dende a Murga do Naveiro queríamos reivindicar unha vez máis algo, é que o que é un dereito non pode ser froito da especulación. Entonces queremos vivenda accesible para todo o mundo, por favor. De neno adoitaba soñar con ter un bo traballo, familia e casa. Dicían que debía estudar para así un bo futuro poder acadar. Por iso estudiei dúas carreiras, un máster e algún curso máis. Botei de bolseiro 10 anos, porque se me esforzaba quería o lograr. Cadei na albanelería, necesitaba gañar. E que eu anos cumpría e seguía vivindo con mamá e papá. E que lle botan collóns os que preguntan: non te vas da casa? Con esta situación de soldos precarios en casas baratas, os soños que eu tiña de neno teño que aparcalos, xa non hai máis remedio. Esos gobernos pensen máis no turisteo que nos que son de casa. Esta situación precaria pra moitos de nós é máis que unha ameaza. Despois que non se lamenten se baixa a natalidade, as vosas pensións non van pagalas os alemanes. Oe, Jacinto! O cliente estase a queixar, Jacinto, isto non pode ser. Dis que os tabiques non chegan ao teito. As portas nin abren nin pechan, nin pechan nin abren. O azulexo está a caer da parede e que enchufou a torradora e quedou alí pegado, tío. Estamos tiquirmiquis. Mira, dícelle ao cliente que se non está conforme, que busque outros. Si os topan, porque ahora os ñapas somos como os pelos de Rafa Domínguez. Escaseamos, e cada día máis. Había fortuna, pero ahora cada vez menos, eh? Bueno, e ahora cala. E pon a radio que vai empezar o programa ese de oferta e demanda, que hai un fulano aí que fai muros de piedra cachote. Quero ter vigilada a competencia. Neno! Non aparece o rapaz nin pa Dios. Neno! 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 Dios! É grande a obra que fai eco. O rapaz, a ver, o rapaz é noble, pero é vago. Se conoce que de pequeno tuvo un ollo vago e non lle colleron a tempo, estendeuse por todo o corpo. A ver esa masa, neno. En Radio Pontevedra hai un programa onde se ofertan cousas e se demandan, tamén se ofrece xente. Cobran por hora, son todos responsables. Menuda trola, é que eu chamei un día para ofrecerme, que era multiusos, moi eficiente. Chamoume unha señora, quedou perplexa ao ver o bo que era. Cunha cervexa, mentres menea o bandullo a masa, a orella do Jacinto escoita cantidubi. Mentres menea o bandullo a masa, a lingua do Jacinto non para de largar. A princesa Leonor, que está solteira, quixo alugar un piso en Pontevedra, pedíronlle un contrato hai de traballo e púxose a buscalo no dicionario. A pobre non dormía en toda a noite porque os veciños daban golpes moi fortes. Subiu para queixarse polo jaleo e quen lle abriu a porta era o abuelo. Mentres menea o bandullo a amasar, a orella do Jacinto escoita cantidubi. Mentres menea o bandullo a amasar, a lingua do Jacinto non para de largar. Currando na reforma de Santa Clara, topeime dúas plantas de marihuana. Parece que as monxiñas non eran beatas, pra min que todas eran da orde mariana. A madre superiora, con moito ahínco, por non deixarlles nada, bebeuse o viño, pero que ninguén soubo. E como fixo pra esconder no refaixo o crucifixo. Mentres menea o bandullo a masa, a orella do Jacinto escoita cantidubi. Mentres menea o bandullo a masa, a lingua do Jacinto non para de largar. O Íñigo Errejón eche un figura en cara de boiño. A criatura vese que as apariencias son enganosas, porque se te despistas saca pirola. Dixo que lle fodera o patriarcado, que era o que tiña alí colgado. Ai, erre o patriarcado non é o culpable, e ti tes uns collóns así de grandes. Mentres menea o bandullo a amasar, a orella do Jacinto escoita cantidubi. Mentres menea. Feroz. En Pontevedra estaba todo cheo, menuda festa, só temos unha queixa. Ai que tormento aturar os fodechinchos. Tamén no inverno, alí moitos famosos ían buscando algo que les consumen. De vez en cando oíron abraiados que no mercado as raias van por kilos e non por gramos. Mentres menea o bandullo a masa, a orella do Jacinto escoita cantidubi. Mentres menea o bandullo a amasar, a lingua do Jacinto non para de largar. A lingua do Jacinto non para de largar. A lingua do Jacinto non para de largar. Mira, Jacinto, unha preguntilla que te quería facer eu. Pregunta, pregunta. Ti a historia esta da piña do Mercadona non a creerías, non si? O da piña de Mercadona, ni confirmo ni desmiento. O sea, Solo che vou dicir que este mes levo comidas 17 piñas e cero papayas. Onde estará o rapaz? O rapaz, a ver, é palanquín, pero é listo, é que te mira con eses olliños que parece que entende todo. Voulle pedir a masa en inglés. Neno, watching, masing. Mira, voulle pedir en gallego porque esta xente vai perder o fío. Neno! Masa! Eu saín en Pontevedra para poder pillar cacho, que xa estou a dúas velas dende o 94. Sinto, non sabía que non tiña que ligar aquí así, porque agora me chivaron que aquí hai unha nova moda, e así eu fun correndo a ligar o Mercadona. Colla piña, choco carro, disimulo era o feo de aí. Non é bailando, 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 nin é rozando, rozándome, aquí xa non se liga como antes. Ábrete Tinder cando antes. Oín tamén que o río Gafos é un bo sitio para o ligue. Eu me dixen aquí mollo e mollarme si que o fixen, porque abriuse aí na ponte un burato e no río caí, caí. Vin no Marca almorzando que co can a xente triunfa. Eu saquei a Firulais e o que gañei foi unha multa. Pois mira, non ten graza, cago diante e pisouna un local. Non é bailando, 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 nin é rozando, rozando, que aquí xa sei o Tinder ao instante. Eu xa me apaño como antes. Non é bailando, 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 nin é rozando, rozando, que aquí pechei o Tinder ao instante. Eu xa me apaño como antes. Eu só me apaño no cuarto de baño. Eu só me apaño. Lore. Oe, Jacinto. Dime. Mira outra preguntilla que che quería eu facer. Ti a gala dos premios Feroz, a viches? Vina, sí, carallos. Vina na televisión. Estaba o alcalde con Yolanda Díaz. Parecía Macaria e Doña Rogelia. Ah, mira, falando de Yolanda Díaz, a ti o da xornada de reducción esta da xornada laboral, que che parece? O das 37 horas e media. Paréceme que a xente o que non quere é traballar. Hai moita palanquinería, non hai cultura do esfuerzo, nin hai nada. 37 horas e media ao mes. 37 a semana, Jacinto. Como que a semana, Dios mío? Iso é moitísimo. No, no. No, no. Veña, vamos a darlle un pouco que xa me deume un cuniquí así por aquí polo corpo que. Neno! Masa! Masa! Con Iván Puentes á túa dereita, Rafa Domínguez máis pa dereita. Pareces Cristo na última cea, lo ves por Dios. Volveron todos para o concello e sobre o lixo centrouse este pleno, que sempre esquecen a periferia e a súa poboación. Rafa Domínguez perdendo a esperanza, Iván Puentes fálalles de fantasmas, e mentres Lores pensando no inserso e na xubilación. E es un Lores salvaxe, nin Puentes nin Rafa seguen o ritmo. Non hai ninguén que te ate, que segues poñendo lombos no camiño. E es todo coraxe, quitar a Ence fai que perda o sentido. Es un Lores salvaxe, con 20 anos menos tocaba o pito. Nube que esconde a lúa chea, sale a Ence da cheminea. Cando te vayas, igual consegues levala de aquí. Queres ambiente de Feira Franca, premios Feroz tamén ponte de tapas, que non falte o entroido nas prazas e algún triatlón. Ti es un lore salvaxe, nin Puentes nin Rafa seguen o ritmo. Non hai ninguén que te ate, que segues poñendo lombos no camiño. Ti es todo coraxe, quitar a Ence fai que perda o sentido. Ti es un lore salvaxe, con 20 anos menos tocaba cho pito. Jacinto! E como colle ladrillillo, e como lle bota cementillo, e como move ese culillo, e como cobra usted? Sempre en B. Que quede claro. Vamos, estáis? Un, dos, tres, estáis? Un, dos, tres. Fálanlles dende o goberno moita desinformación, Lolladas falsas e trolas créanse con clara intención. Invéntanse moitas novas, Begoña é a protagonista. Ayuso mata calando, e seu mozo é un artista. Cáeselles un brazo cada vez que din a verdad. E minte Sánchez, e minte Feijóo, e minte Feijóo, que minte por dous. E minte Sánchez, e minte Feijóo, e minte Feijóo, que minte por dous. Agarda informe técnico do monstro que é a pasteira. Que mentira que contamine, iso é o que di Alfonso Rueda. Altri move moitos cartos, a Xunta vaille dar máis. E mentres nos reciclando, dicíndolle a eses turistas, o marisco de Arousa vai vos saber fenomenal. E minte Rueda, e altri tamén, e altri tamén, e altri tamén. E minte Rueda, e altri tamén, e altri tamén, e altri tamén. Amén.. Bueno. A ver que era. ¡Hombre, señor ministro! Estaba usted aí, mira onde estaba o rapaz. Buenos días, bella durmiente. Carallo, non hai quen viva como ti. Vive como o ministro. Vai recollendo. Había que marchar, non? Había. Había que... Eu antes de ir pa casa casi iba a tomarlle por aí uns cobatas, botar uns foetes, ou que? Pois neno, neno, pa casa! Estamos. Venga, vámonos. A roupa emporcallada, melena salvaxada, limpo poucos zapatos, estou listo pa ir de farra. Apago a hormigonera, ferramenta aí se queda, coloco unha huevera, marcho de borrachera. Chámame a parienta e vou ver o que invento, que pa estas caralladas eu teño talento. Mal estou na obra, teño que ir por cemento, necesito un bo cargamento. Eu por hoxe mando a obra a rañar, necesito ir de cañas. Esta noite síntome triunfador, listo para a batalla. Eu por hoxe mando a obra a rañar, necesito ir de cañas. Teño listo o martelo percutor, acabáronse as pallas. Jacinto! Jacinto, non vai! Jacinto, onde estás? O la Paruza xa pechou, eh? Jacinto, pasa pa casa. Do chorrecito vai, Jacinto. Jacinto! Hoxe durmes co can. Bueno, bueno. Gracias, Pontevedra. Baños, reformas, impermeabilizaciones. Chamádenos pa o que sea, menos pa traballar. Cheira Entroido baby, Fu, como a Resende. Cheira Entroido baby, carnaval. Cheira Entroido baby, Fu, como a Resende. Cheira Entroido baby, carnaval. ¡Familia! ¡Os extrañé un montón! ¿Estáis preparados para la fiesta? Sí ou non? Demetrio, esta, con todo o meu amor e o meu cariño, é para ti. Pablo, cando queiras. Arriba Pontevedra! Veña, chiquitán, chiquitán. ¿Qué hubiera sido si antes te lo hubiera pedido? Seguramente hubiera presentado los pero no ha sido. Estoy en el entroido y eso me pone peligrosa. Por presentar hago cualquier cosa. Ay, deme, me pongo celosa. No me has escogido pa' esta cosa. ¿Quién va a cantar como yo? ¿Quién va a bailar como yo? ¿Quién está tan rica así como yo? ¿Quién va a presentar como yo con estas ganas que tengo yo? Me atrevo a comérmelo todo. Hoy estoy disponible, pero mañana tal vez no que hubiera sido. Si antes te lo hubiera pedido. Seguramente hubiera presentado los pero no ha sido. Y yo te veo y no sé cómo actuar para en los feroz poder estar. Espero lo que sea, yo no me voy a quitar. Tengo fe que los feroz para el año voy a presentar. Yo me presento a Pedro, mi nombre suena bien con su apellido. Estoy esperando el primer descuido pa' presentarme como chica Almodóvar. Yo me presento a Pedro, mi nombre suena bien con su apellido. Estoy esperando el primer descuido pa' presentarme como chica Almodóvar. No has entendido. ¿Quién va a cantar como yo? ¿Quién va a bailar como yo? ¿Quién está tan rica así como yo? ¿Quién va a presentar como yo con estas ganas que tengo yo? Me atrevo a comérmelo todo. Hoy estoy disponible, pero mañana tal vez no. ¿Qué hubiera sido si antes te lo hubiera pedido? Seguramente Luces hubiera presentado los feroz, pero no ha sido. ¿Qué hubiera sido si antes te lo hubiera pedido? ¡Vamos, Demetrio! Seguramente estarías bailando esta conmigo, no como amigo, sino como otra cosa. Usted me pone peligrosa, la mujer suya me pone celosa. Ay, Ángeles, no te pongas celosa, ¿lo has entendido? ¿Quién va a cantar como yo? ¿Quién va a bailar como yo, Rafa? ¿Te gustó la canción? Me alegro. Gracias. Un momento. Tenemos... Voy a subirme arriba, porque aparte de hacer tiempo como siempre, tengo que deciros algo. Esta canción se la voy a dedicar a Lores el jueves. Entonces, vamos a hacer un ensayo. ¿Qué te parece, Demetrio? Veña, a ver. Eu vou dicir, yo me caso contigo. Y no, sí, se lo voy a decir a Demetrio. Entonces, en la parte en que eu digo que hubiera sido... E vos, que tendes que decir? Sí, non, conocido non. Si antes te lo hubiera pedido, porque es paos feroz, non vos enterades de nada. Por que credes que vou así vestida? Que paciencia, Demetrio. A ver, Pilar, como lle tengo que...? A ver, eu digo que hubiera sido... Pilar, que tes que decir? Seguramente hubiera presentado los feroz. E vos, pero non ha sido. Outro máis, a ver. Que hubiera sido. Seguramente hubiera presentado los feroz. Muy bien, genial. Y ahora, yo me caso con Lores. Y vos tenéis que... Tu nombre suena bien con su apellido. A ver, yo me caso con Lores. Muy bien. Lo haces flipando, ¿a que sí? Deme, ti estás flipando, ¿a que sí? Ángeles se enfadará? Non creo, non. Porque lle cante iso, non? Que? A ver, encende a luz, que teño que facer tempo. Ah, primeiro unha cousa, non comades no auditorio. Iván, ai, ma, espera que me están chamando. Non sei se é por min ou por unha compoñente das murgas. Non, non é por... Non podedes comer no pazo, que xa o dixo Merche. Vale? Non sei. E agora vou baixar. Cuidado. Cuidado, nada, eu non vou con tacóns. Ai, que mono. Ai, abuelita, xa. María! Abuelita, venga, que tenes 2 años. Pero, cuidado, ti estás flipando, verdad? Pilar, eu flipo. Si ou non? Osvaldo, gustouche a canción? Demetrio, gustouche? É pelo natural, eh? Sí. Pilar di que estou moi... Iván, estou guapa. Sí. Ai, que mona. Sí. E van, despois tamén che canto. Yo me caso contigo. Mi nombre suena bien con tu apellido. ¿Dónde están os fotógrafos? Mónica, ven, vamos facer unha foto con Iván. Iván, adiante, así pero sexy, eh? Así. Pero así, en plan así. Así. Como fai Demetrio, que o fai moi ben. Así así. Sí, ti colle, pero como sempre, sí, pero cuidado con... É o mellor, eh? Bueno, eu sigo, a ver. O meu amigo Marcos, onde está? Marcos! Que? O do Grove, onde estás? Que quero... Mi madriña, arriba non comigo. Despois, que teño que facer máis tempo. Onde estás, Marcos? Jesús! Despois, verdade? Non vou subir ata... Marcos, estou guapa, flipaches, verdad? Sí. Cuidao. Damas e cabaleiros, nenos e nenas, temos hoxe o placer de contar co cámara máis sexy, máis cachas, máis glamuroso da televisión galega. Que digo galega? De todo o mundo mundial. Un aplauso para o Yogurín. É que non me acorda como se chama, voulle preguntar. Non me acorda. Como te chamas ti? Manu, é verdad, eu que sei. O mirei no backstage, é máis guapa aínda que coa cámara. Manu, ai, voulle cantar, así saio no canal Rías Baixas. Manu, yo me caso contigo, mi nombre suena bien con tu apellido. Estoy esperando el primer descuido pa presentarme como tu marido. ¿Lo has entendido? ¿Quién va a cantar como yo? ¿Quién va a bailar como yo? ¿Quién está tan rica así como yo? ¿Quién va a presentar como yo con estas ganas que tengo yo? Me atrevo a comérmelo todo. Hoy estoy disponible, pero mañana tal vez no. Claro, mellor tamén. Ai, José! José o yogurín do... José, é o yogurín do Pazo. José, estás celoso? Porque non che cantei. Pacheco, ven, que tes que... Ven, a ver, poñervos aí diante. Para cantarvos de por Karol G. Sí, pero a ver, pero xa está... Andrea, ti estás flipando, non? Pero José, para cantarche. O xoves, mellor. Xa están preparadas? Vale. Ah, Manuel, que guai. Manuel, non che cantei. Sí, vale. Claro. Aí vou. Mira, non estou tan maior. Os meus chicos do Méndez Núñez teñen que darme un aplauso, eh? E as miñas chicas. Que despois teño algo para eles, eh? Na seguinte, eh? Estade atentos e atentas. Porque agora eu creo que xa están. Voulle preguntar a seguinte murga. Chicas, estades xa? Non. Vale, baixo outra vez. Onde está Valentina? Sí, pero é máis pequena que a ti. Valentina! A filla de Basi, a de Murga do Naveiro, que teño unha canción para ela. Valentina, estás por aí? Oh, está Fariña. Fariña, a Fariña. Bueno, pues ya canto Fariña. No te quieres enterar, yeah, que te quiero de verdad, yeah. Y vendrás a pedirme de rodillas un poquito de amor, pero no te lo daré, yeah, porque no te quiero ver, yeah. Porque tú no haces caso ni te apiadas de mi pobre corazón. Demetrio! Búscate una chica, yeah, que tenga mucho ritmo y que cante en inglés. Lleve el pelo alborotado y las medias de color. Una chica, yeah, una chica, yeah, que te comprenda como yo no te quieres enterar. Yeah, que te quiero de verdad, yeah. Y vendrás a pedirme y a rogarme, y vendrás como siempre a suplicarme. Que sea tu chica, yeah, que sea tu chica, yeah. Sol. Pero se... Máis tarde, despois, la tómbola. La vida es una tómbola, ton, ton, ton. Pero eso máis tarde. Porque agora... Pilar, esto non está pagado, verdad? De estar 20 minutos improvisando. Ti flipas coa película. Enchein, Merqueina, que? Que? Merqueina enchein. Os calentadores tamén, eh. Pero está moi ben. Díxome Pilar que parecía o meu pelo. E os calentadores... Os... Mamá, onde estás? Pasan... Estás flipando co... Ai, este vestido reciclado. Este vestido era un vestido, pero... Bueno, eu non, a modista de Sevilla la Nueva, Natalia. Un forte aplauso. Natalia! Si me estás mirando, mira, eh. Estás flipando. Ben, agora eu creo que xa está. Que? Que non son Karol G, non é muñeca de Barbie. Bo, non te enteras de nada. Están coa gaita. Coa gaita están. Marina! A miña amiga Marina onde está? Que? Arriba tamén, mi madriña, José, non, arriba non subo agora, eh. Máis tarde, ai, carai, outro yogurín por aquí. Ti eres novo, como te chamas? Aprobaches as oposicións este ano? Non, estou a estudar solo. Pero Pablo, chámaste. Pero es yogurín total, non? Cantos anos terás? 21. Ui, mi madriña, este podía ser o meu neto. Ai, voulle pedir un aplauso aos chicos do canal Rías Baixas. E despois, aplausos pa o yogurín máis. E, esperade. E un aplauso para Pablo, o técnico de son, e para José, o técnico de luces. E unha chica nova que non sei como se chama. Como se chama, Pablo? Ainhoa. Es vasca? Es que ricasco, Ainhoa. Eres vasca? Kaixo? Que? Ah, da Coruña, eh? Entón me falo che galego. Eu pensei que eras vasca, Ainhoa. Apache. Marcos, despois subo, agora non, paso. Porque é moito. Despois... Ai, vou posar. Tarararán, tarararán, tarararán. Ai, vou recordar que publiquei outro libro, outro conto. La pirata Lola. É que estou triunfando en Madrid, en Barcelona, co meu monólogo musical. All you need is love. Lo sabías, Pablo? Ti sabías que facía contos? Non terás fillos, non? Pa comprarme un. Eu que sei, nunca se sabe. Eu que sei. Por si acaso, eu, home, eu creo, a ver si está a caralla esta. A troma. Mi madriña, Jesús. Estou en unha forma física envidiable, verdad, señora? Que está whatsappeando aí? Que? Estou estupenda. É que eu fun, atendede, por favor, creo que xa o digo sempre, subcampeona de marcha atlética promesa coa ximnástica de Pontevedra de Galicia, eran dous. O sea, non, éramos dúas porque éramos mulleres, pero eu subín ao podio, quedei subcampeona. Eso sí, pasábame todo, juvenil, junior, eu que sei, todos pasaban. Pero eu quedei en pista cubierta, en pista ao aire libre. É así, non? Ai, Iván, que guapo estás de cura. Tes que darme a extremo, non a extrema unción, non. As bendiciones... Ai, como son Karol G, tes que dicirme bendiciones. A ver, veña, vai. Dime. Bendiciones, mi amor. Ai, te voy a ver en el video. E tes que... Ai, Carmen, ti vas moi guapa de monxa tamén, tes que dicir bendiciones, Carol. Pois son eu, Karol G. Non te enteras. Agora son Carol. Normalmente son María Carrera. Bueno, pero estás pasando ben, de xurado. Pero a ver, tes que dicir bendiciones. Bendiciones. Bueno, fixo mellor, é verdad, fixo mellor Iván, verdad, Pilar? Ti que ves hoxe, de India? De que sei? De Chabela Vargas, non sei. Dime algo, non, en serio. Osvaldo veu de Osvaldo, pero non sei. Demetrio, tes que disfrazarte para o mércores. Despois teño outra canción pa ti. De? Ah, claro, ven de Iván, pues. Como? Que digo que se me saco alzacuellos veño de Demetrio. Ah, claro, é verdad. Como están os políticos? Están fatal, verdad? A que sí, José Luis. Ah, que sí, chiqui. Cookie, como te chamaba sempre, verdad? Acordaste? Cookie. Ai, que cookie. Eu estou fatal. Ai, meu Deus, a ver se están a tropa caralla, porque... Pois despois, despois a seguinte é o Valdolérez. E tamén teñen que montar a de Dios. Montar o escenario, Iván, que ti eres un mal pensado. Montar o escenario do Valdolérez. Entón vou cantar... Ah, dime, Couso, cada día estás máis guapo, é o que me contrata. Couso, queres que che cante? Yo me caso contigo. Paco, yo me caso con Paco. Mi nombre suena bien con su apellido. Ai, Paco, como me botas? Ah, xa están as chicas, que guai. A ver, espera, que ahora teño que subir así. Bailando bachata. É merengue, é merengue. Que non son Barbie, son Carol. Oxe. Bueno, podía... Es Barbie girl, sí, é verdad. Con todos e todas vos, as grandes, a tropa de Moncha a Caralla. Fortes aplausos. Sempre temos problema co telón. Non pasa nada. Ai, Dios mío. E non abre o súper. Non nos abre, a ver. E non abre o súper. Non abre o súper, non abre o súper. Ah. Non lle hora, eh? Non, é que así hai quen compre, eh? Non lle abre. Bam, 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 bam. Dubi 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 dan dan dubi dan dan di dubi dubi dan dan dubi dan dubi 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 oh. Así, así, así non hai quen compre, así non, así non. No verán todos os días son así, aínda non sube la verja e xa están aí. Son os pupilos coas ofertas na man, niña dese pollo ponme cuarto e mitad. Así, así, así non hai quen compre, así non, así non. Así, así, así non hai quen compre, así non, así non. Peor que cando había pandemia, non hai agua, non hai leite, non hai pan. Mari Carmen andas algo estresada, non aguanto as colas que hai. Hoxe temos en oferta retranca, mofa, sorna e moito humor. Calidades de primeira. Ven a comprar o súper das Monchas, ven comprar, ven comprar. Vendemos sonrisas, festa, alegría en carnaval, carnaval. Ven a comprar o súper das Monchas, ven a comprar o súper das Monchas, ven a comprar o súper das Monchas. Oh, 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 oh. Encher a cesta da compra para moitos é un lujo, porque a vida solo sube, está todo a precio de ouro polas nubes. Pero no súper das Monchas temos ofertas mellores. Aproveita o maxi aforro como fai nas parroquias. Informamos aos nosos señores clientes. Na sección do marisco temos centolas de ouro. Levaron premio, pero están de oferta porque non son da ría. A la la ya la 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 la. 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 Déixame mirar a lista que non se me olvide nada. Teño que coller yogures, pero solo hai marcas raras. Pasa como no marisco, músicos de marca blanca. Os conciertos vaia chasco, solo conoce aos da casa. Que follón coa carpa da cafetería. A música escoitábase hasta en Jarabilla. A xente queixouse pero co tovelo fixo oídos xordos como fai nos plenos. De sorpresa al mediodía, alegría. Esa artista menuda categoría. Os turistas quedaron con mala cara. En vez de café trajaron salchipapa. A la la ya la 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 la. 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 E a festa xa empezaba, o do bar todo disposto, pero chamando un tamiento, ese cheque non ten fondos. Neste súper non se fía, non é como nesa carpa. Deixa a compra aquí, Carmela, vai buscar cartos a casa. Ai, a la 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 paja Carmela. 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 Carmiña Carmela. Carmiña Carmela. Carmiña Carmela. Paja Carmela. No hai tantos anos que en cada barrio había unha taberna. Tiendas pequenas cheas de historia e moita solera. En Pontevedra o único que hai son che furgonetas. Fechan negocios e nadie lle pon solución. Botamos en falta onde había vida naqueles comercios. Ahora ponse alquila, xa non queda xente, todos son pantallas. Si esto no arreglamos vainos quedar un pueblo fantasma. A unión do pueblo que pouco tempo durou xuntiña. Xa están de novo dun lado Grove, do outro Anduriña. O máis importante, estade atentos e o xogo limpo, e que o respeto sexa o deporte da afición. Deixa de arrencillas na porta da cancha, fútbol, baloncesto, tenis ou petanca, que sempre o deporte é unha diversión. Ese rato, amigos, que non nos joda ningún mamón. Ese rato, amigos, que non nos joda ningún mamón. Aquí a tropa de Moncha Caralla. Un ano máis, énchenos así todo de orgullo porque ver todo esto cheo de xente pa nós é un placer. Estamos encantados de estar aquí. Agora queremos poñer en valor o que temos, que o temos que coidar, temos que respetalo, non nos podemos olvidar que hubo xente antes que nós que loitaron por cousas e nós temos que mantelas. Así que espero que vos guste e a nosa actuación, que non estamos aquí intentando darlle voltas pa que disfrutedes de todo esto e se vos faga o máis ameno posible. Moitísimas gracias. Sen deixar esperanza. E os que mandan botaron máis barro na lama. Outra vez foi a xente a que puxo a súa alma e a que hoxe, mañán e sempre nos ergue, nos salva. Se algún día as mentiras afojan a ría, culpa o poder do diñeiro e a súa tiranía. Lembra que esas playas limpas que hoxe pisas, témolas que defender con moita valentía. Altri non será, altri aquí non, non, altri non será, berrade con nós, berrade con nós, berrade con nós. Altri non será, altri aquí non, non, altri non será, altri aquí non, non, altri non será, berrade con nós, berrade con nós, berrade con nós, altri non será, altri aquí non, non. Para cando xa no este para cando xa no este para cando xa no estén os que agora nos gobernan, os que nos rouban os montes, os que secan as ribeiras. Para cando xa no estén os que odian e amenazan, que queren vender Europa e queimar a democracia. Para cando xa no estén os que arrasan vida e terra, que se lucran co turismo e que fan cartos coa guerra. Para cando xa no estén todos os que nos fan trampas, xa non teremos máis medo de bandeiras nin de patrias. Xa non teremos máis medo de bandeiras nin de patrias. Xa non teremos máis medo de bandeiras nin de patrias. Se algún día sintes que xa non hai esperanza, lembra que os nosos abuelos xa plantaron cara. Toca volver a loitar desde o fondo da alma, pa que hoxe, mañán e sempre vivamos en calma. Carmen. Premio de que? Non te enteras? De que? Tiñan que darche o premio a máis peliculera. Ti xa o sabes, ti xa o sabes, na caixa pa pagar ti sempre queres colarte. Non levas nada, non levas nada, resulta que despois levas a cesta cargada. Tes moito cuento, que dis que noutro súper sempre hai mellor descuento. Vai, ponte guapa pa alfombra roja, que co cuento que tes vaite fichar Almodóvar. Mari Carmen, Mari Carmen, Mari Carmen. A ver, Mari Carmen, que vamos pechar. Ponte xa na cola que tes que pagar. Fas a túa compra, bolsa vas querer. Non que son moi caras, pollín pa traer. Relájate, rapaciña, non me veñas a apurar, que aínda son menos cuarto e xa queredes pechar. Levo bacalao pa facer en Pepitoria. Levo bacalao que xa o teño que poñer a desalar. Bacalao, bacalao. Ovos, aceite, patacas, cebolas, tortilla. Qué bonito, qué bonito, qué bien todos en el tenis saber. Vamos facer caixa, hora de marcha, mañán hai reparto. Eres de Ribadumia, eso sí que me acorda, non? De Vilanova, de la Geltrú. Ah, no, de Vilanova de Arousa. Marcos, vou por ti. Ai, tamén, a ver. E este home coas gafas de sol, cuidao. Ti de onde saíches? Ti como te chamas? Eu é pa verte mellor. Hola, mi amor. Yo soy tu lobo. Eu sou Rasa Loba, cuidado. Pero ti, de Rasa, ti eres do Grove. Rasa Loba, di que é? Un saludo para meu amigo Javier Gurruchaga, que teño amigos, estás flipando, eh. Javier, hola, mi amor, yo soy el lobo. E pensei que eras Pilar Comesaña. Marcos, vou por ti. Espera, que entre no backstage as miñas amigas vanme mandando WhatsApp. Que ben están as murgas, que ben... Cuidado atrás. Ai, Mónica, vou posar a miña presentadora, digo. É que despois vou facer de Marisol coa mesma película, porque agora teño que facer tempo, cuidado. Marcos, onde est-? Ah, bueno, que iba dicindo, entón mandoume unha mensaxe a miña irmán, a máis guapa e máis bonita, que se chama Chus, e díxome: está Martín por aí, de Campelo. Martín! O sobriño do meu cuñado Adrián. Martín, viñeches ao final. Aí está! Cuidao, está cachas tamén como Manu. Hola, corazón. Ahora vou por ti, non te escapes, eh? Martín, mirade que cachas, levántate! Ides flipar! Está de porteiro no Marilyn. I wanna be loved by you, yes you. Nobody else but you. I wanna be loved by you, love. Pu, pu, pi, tu, pu. Martín, levántate. Porque a sudadeira non te podes quitar, non pa que che... Tan, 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 tan. Ai, Martín, gracias por venir. Marcos, onde estás? Ai Ai, que riquiño, eh? Un aplauso para o meu amigo Marcos que vén do Grove. Dame un bico. Vas vir todos os días para a foto? Vale, entón facemos unha foto o xoves con Miguel. Home, claro. Sí. De gala, entonces. Home, claro, tes que vir disfrazado. Tamén, tamén. Home, é que ti tes cada cousa. Pss. Ai, Marcos, I love you. É que eu, señor, mire, como se chama vostede? Eu sei falar catalán, euskera e galego. E podo decir, por exemplo, debo eu, a cuna que os deu. Pois eu, ti sabes que son a pirata da Roiba de Bueu, sabías? Manolo, mira, vouche dicir entón, Manolo, quérote, es un galego. Manolo, I love you. Es un inglés. Manolo, francés, je t'aime. Espera, que sigo. En catalán, te estimo. En euskera, maite zaitut. En galego, quérote. Manolo, unha aperta, home. É que máis que nada, como teño que facer tempo, pois subo pa diante. Martín, mira, mañá vou ir ao Marilyn. Invítasme unha cerveza, non? Dúas, que ben, xa teño, xa teño plan. Ti como te chamas, meu amor? Mía, que nome tas bonito. Si foras Lía, cantaríache. Lía con tu pelo de edredón de terciopelo. O ano que vén xa teño preparada e che canto. Mía con tu pelo de edredón de terciopelo. Señora, a onde vai? Parece Cindy Crawford desfilando. Cuidao, eh. Bueno, sigamos, porque agora veñen os meus amigos. Bueno, todos son amigos, eh? Os da Murga de Naveiro, a Tropa, os do Valdo, pero os do Valdo Lérez son un pouco, bueno, un pouco máis, no. Case, porque un día, señora, bueno, chica, Elvi, a miña amiga! Aplausos para Elvi! Os Centolos! Chicos, os voy a cantar algo. Veña, aí vou, eh? Soy loca con mi Lores, loca, loca, loca. Soy loca con mi Lores, loca, loca, loca. Ah, bueno, Elvi, que che iba a decir? É que eu dispérsome. Sí, chameina señora. Bueno, eu que sei, che mirei así por detrás. E claro, bueno, é que che iba a decir, non me acorda. Bueno, é igual. Ben, como... Ah, os do Val do Lérez, Elvi, que un día saíron en paños menores, en calzoncillos. Hai anos xa, eh? Entón, cuidado. Agora, entón, para facer máis tempo... Señor, que foi o baño? Onde vai agora? Que non, eu son como Leo Bassi, veña. Que non, a onde vai? Este ano. Que? Xa está. Pero tiña tómbola para Bueno, carallo, bueno, canto despois, na última. Mi madriña, enróllome como unha persiana, Jesús. Chicos, tiña la tómbola para cantar agora de Marisol, por eso veño así. La vida es... Bueno, vou, mientras subo canto. La vida es una tómbola, tom, tom, tómbola. La vida es una tómbola, tom, tom, tómbola de luz y de color. Ah. Y todos en la tómbola, tom, tom, tómbola. Y todos en la tómbola, tom, tom, tómbola. Encuentran un amor. Tómbola, en la tómbola del mundo. Yo he tenido mucha suerte porque todo mi cariño a tu número jugué. Yo soñaba con tu nombre, esperaba conocerte y la tómbola del mundo me premió con tu querer, porque la vida es una tómbola, tom, tom, tómbola, la vida es una tómbola, tom, tom, tómbola de luz y de color, de luz y de color. Y todos en la tómbola, tom, tom, tómbola, y todos en la tómbola, tom, tom, tómbola, encuentran un amor. ¡Tómbola! Grazas! Quérovos! Xa está, xa vou correndo con todos e todas vos, os do Val do Lérez. Moi ben, Marisol. Vente hoxe comigo, non perdas detalle, mira ben o que fas. Eu volvo cando ti vas, non sei pero ti verás. Vente hoxe comigo, non perdas detalle, mira ben o que fas. Meu cuñado non se entera e non ten ni puta idea do que queira, sempre faime caso a mí. Se queres marisco eu consigo máis barato porque teño un amigo en Marín. Agora sí, ti dime cando é o que queres pedir. Xa me encargo de collelo, non te preocupes do precio, polo mismo 3 centolas para mí, para mí, para mí, para mí. 3 centolillas para mí, ai, 3 centolillas para mí. E agora vouche explicar como debes ti pelar langostinos, porque dame xenio verte co tenedor e o cuchilo. Agárralo polo medio, pero faino con delicadeza, porque a continuación arráncamos a cabeza. Se son frescos, chupa, congelados, tamén. Aquí non se tira nada, mira esa cabeza, aproveita ben. Agora vén o importante, presta atención, mira como é. Sacámoslle ben as patas, quitámoslle toda a piel, e vaste poñer perdido con todo o caldo rojo que ten. Nas mans levarás o cheiro ata a semana que vén. Servilletas perfumadas, ti non as gastes, deixas estar. Vai guardando no bolsillo que noutro sitio as vas usar. Se tes un pleito, ven falar comigo. Se vas comprar un coche, ven falar comigo. De fútbol ou de viño, ven falar comigo. Confía no teu cuñado, ti faime caso, sei o que digo. Se tes un pleito, ven falar comigo. Se vas comprar un coche, ven falar comigo. De fútbol ou de viño, ven falar comigo. Confía no teu cuñado, ti faime caso, sei o que digo. Mira que reloxo máis bonito teño, é mellor que o teu, é máis caro e máis moderno. Mira o meu coche que ten máis cabalos, todo o que ti teñas vou seguro a superalo. Mira que reloxo máis bonito teño, é mellor que o teu, é máis caro e máis moderno. Mira o meu coche que ten máis cabalos, todo o que ti teñas vou seguro a superalo. Brasa, churrasco, pastillas, carbón, dalle lume, abanica, abre un viño campeón. Se fas a brasa para o churrasco, usa pastillas e máis carbón, plántalle lume, ti abanica, ábreme un viño, que campeón. Primeiro pon a carne polo hueso. Pon a carne polo hueso. Aviva que se che apaga a brasa. Ai, que se che apaga a brasa. Os chourizos teñen que estar máis tempo. Ai, teñen que estar máis tempo. A próxima fago na miña casa. No, na miña casa no, carallo, que hai que limpiar, me cago en Dios, no. Bueno, eu na miña casa isto acabouse. Non vai haber máis churrascadas nin hostias, porque hai moito hijo de puta solto, moita hija de puta solta, e agora eu vou ser un auténtico hijo de puta. Non vai haber máis churrascadas. O que queira facer unha churrascada, que vaya ao tiqui tiqui miau miau, que hai dúas camareras guapísimas. Eu onte fun aos xogos e pesquei unha así. Non llo decir a nadie, pero era así, así. E hoxe o meu cuñado cando veña por aquí, díjolle que o choco era así, así, así. E onte fun aos chocos e pesquei unha así. Non llo decir a nadie, pero era así, así. E hoxe o meu cuñado cando veña por aquí, díjolle que o choco era así, así, así. O peixe de Canarias era así, así. Na tele nos dixeron que era así, así, así. En. Tantas outras cousas que non deixan de mentir. Como nos manipulan a ti, a ti, a min. O peixe de Canarias era así, así. Na tele nos dixeron que era así, así, así. E tantas outras cousas que non deixan de mentir. Como nos manipulan a ti, a ti, a min. Se tes un pleito, ven falar comigo. Se vas comprar un coche, ven falar comigo. De fútbol ou de viño, ven falar comigo. Confía no teu cuñado, ti faime caso, sei o que digo. Se tes un pleito, ven falar comigo. Se vas comprar un coche, ven falar comigo. De fútbol ou de viño, ven falar comigo. Confía no teu cuñado, ti faime caso, ti faime caso, ti faime caso. Eu sei o que digo. Boas noites, Pontevedra. Buenas noches, Puente por si hai alguén de fuera de Galicia ou de La Coruña que non entienda el gallego. Me presento, son Fernando, o voso cuñado. Seguro que todos tedes na familia un cuñado que de todo lo sabe, todo lo entiende, a que sí? Seguro que está hoxe con vos. Mirad así pa direita, a ver se está... Tá, non tá. Mirade pa esquerda. Non veu. Pois se non tá nin á dereita nin á esquerda, sento decirvos que o cuñado sodes vos. Pero non pasa nada, eh? Que ser cuñado, eu, por exemplamente, eu sei moitas cousas gracias a ser cuñado conozo, por exemplamente, todas as festas gastronómicas e de carallada que hai en Galicia, conozco a seu. Eu xa teño salido en todos os programas de festas de celebración que hai na televisión de Galicia, me conocen muchísimo. Xa me chaman a min, Fernando, onde hai festa do carneiro? Espeto, xe, dixo, eu salín, mira, salín no Bamboleo, no Vai a Troula, salín, bueno, menos na última festa que fun, o carallo é que tuven que salir no telexornal, atendede que vos lo conto. Con la garganta chea de area. Alá en julio na rapa das bestas entrei no curro porque son maestro aloitador. Eu daba berros, batía as palmas e algunha besta dáballe nas cachas, pero carallo, alí dentro había moito pollo. E todo o mundo berraba nas gradas: vamos Fernando, entra na manada. Cerrei os ollos, boteime alí dentro e acabei no hospital. Foi unha potra salvaje, meteume un viaxe, quedei sen sentido. Agora teño un drenaje debaixo do traxe, deixoume perdido. Para as persoas normales aquelo non vale, xa o teño aprendido. Foi unha potra salvaje que case me abate, teño merecido. ¡Potra! ¡Me he reventado por dentro, potra! ¡Potra! ¡Montoya! ¡Montoya! ¡Montoya, por favor! Estamos en directo, coño. Montoya. Montoya! E todo o mundo berraba nas gradas: vamos Fernando, entra na manada. Cerrei os ollos, boteime alí dentro, acabei no hospital. Foi unha potra salvaje, meteume un viaxe, quedei sen sentido. Agora teño un drenaje debaixo do traxe, deixoume perdido. Para as persoas normales aquelo non vale, xa o teño aprendido. Foi unha potra salvaje que case me abate, teño merecido. Foi unha potra salvaje. Bueno, pois xa sabedes, non? O cuñao ten que saber de todo. Eu, por exemplo, entérome de toda a actualidade que pasa en Galicia, en España, no mundo enteiro, en Pontevedra tamén me entero, entérome de muchísimas cousas. Vou a contar agora. Mirade se sei cousas. Mirade se sei cousas que o chat GPT pregúntame a min, eh. Por exemplo, cando vou tomar un viño, xa me din os amigos, tes máis peligro que Bárbara Rey cunha grabadora. Estamos barbaramente tomando un viño aquí en Pontevedra, falando un cacho. No sabemos dunha cousa, agora imos a contalo. Apareceron uns audios con moitas fotos, tamén uns vídeos do noso rei campechano cunha muller que montou un Cristo. Eu xa non sei que dicirche, estou máis guapo calado. Ti non llo contes a nadie, eu xuraría estaban liados. Nin o Google, nin a Biblia, nin os que estades aquí te declara unha cousa. Ninguén sabe máis ca min. E se a muller do presidente lle chaman consorte, a de Pedro Sánchez chámanlle consuerte. O caso Begoña Gómez vai para largo que non se aclaran, a ver que pasa. Xa che digo eu que nada. A culpa non era dela, aquí a culpable é a asesora. Se aquí gobernara eu andarían todos a 1000 por hora. Esto antes non pasaba e hai cousas que me escarallan, como o irmán do presidente que nin se acorda onde traballa. Nin o Google, nin a Biblia, nin os que estades aquí te declara unha cousa. Ninguén sabe máis ca min. E se a única aplicación que vos funciona pa ter citas é a do Sergas, atendede que esto vai vos ben. Se queres buscar parella, ter unha cita ou solo un foguete, ti faime caso. O Tinder é un fracaso. Ti entras en mil anuncios e buscarás vestidos de noiva. Aí tes un gran surtido de separadas, fai o que poidas. Así terás máis ventaxas, é algo que nunca falla. Aparte de buscar moza, ti poderás escoller a talla. Nin o Google, nin a Biblia, nin os que estades aquí te declara unha cousa, ninguén sabe máis ca min. Por moito que evolucione a intelixencia artificial, o teu cuñado Fernando ese é o que sabe máis. O teu cuñado Fernando, ese é o que sabe máis. Xa vos dixen que a mí na televisión de Galicia, na gallega, conocemos muchísimo. Por exemplo, temos esta gorra do Supermarte, é original, do primeiro Supermarte que se gravou. Eu sei tanta cousa da gallega que sei hasta quen era Atilano. Eu fun concursar 327 veces ao Supermartes. Ganei 200 Citroën Saxo, 150 Citroën Xsara, 477 vajillas Capeáns. Alí xa me conocían, xa me fixeron anónima alí no Supermarte. Así que tamén esta canción queremos ya en dedicar con todo o noso cariño a Super Piñeiro. Mándame un beco. Nós sabemos, mochema, como cuñado sabemos moitos trucos. Por exemplo, cando vamos pajar ao bar, pa non pajar, decimos, non, é que deixei a carteira no outro pantalón. Ou, por exemplo, un truco pa beber gratis. Escoitade xa veredes. Este é o vaso do teu cuñado, bota máis viño, parece que está furado. Non comas disto, que está fatal, xa como eu a ti che pode sentar mal. Os jefes do goberno sacaron un decreto e moitos o tumbaron, facendo así co dedo. Foi cousa de misterio que deron arreglado. Pois de Monza Coutallada e Feijóo calzos baixados. Este é o vaso do teu cuñado, bota máis viño, parece que está furado. Non comas disto, que está fatal, xa como eu a ti che pode sentar mal. paciencia e usa o cerebro. Hai xente confundida e non é unha sola. Errejón ten boa cabeza, pero usou a da pirola. Este é o vaso do teu cuñado, bota máis viño, parece que está furado. Non comas disto, que está fatal, xa como eu a ti che pode sentar mal. Coa dana de Valencia quedei moi consternado. Desde aquí o meu apoio para os valencianos. Se vivira alí cerca e tivera unha vara, ao presidente Sánchez de arrebolo ya mandaba. Este é o vaso do teu cuñado, bota máis viño, parece que está furado. Non comas disto, que está fatal, xa como eu a ti che pode sentar mal. O Feroz en Pontevedra foi unha grande cita, ata o noso Milores foiche de pajarita. Montaron unha carpa, que grande estrutura. Quedouche máis desfeita que o nariz de Andy Lucas. Este é o vaso do teu cuñado, bota máis viño, parece que está furado. Non comas disto, que está fatal, xa como eu a ti che pode sentar mal. Porque este é o vaso do teu cuñado, bota máis viño, parece que está furado. Non comas disto, que está fatal, xa como eu a ti che pode sentar mal. Salud! Bueno, da casa, coño. A verdade é que estamos así falando de cousas da actualidade que eu entereime dunha cousa que quedei escarallao, perdido. Non sei se vos enteraste que cerrou Massimo Dutti en Pontevedra. Non falar de cousas tristes. Quedou Massimo Dutti, eu agora, eu compraba todo roupa en Massimo Dutti, quedei jodido, mandei a miña monxa, eu mando ao mercado e cómpramela, vai ca bolsa do Corte Inglés e tráeme a roupa do mercadillo, pero hai moita xente de Pontevedra jodida, que ten que ir ao Marinaleda, á Coruña. O peor é Sarandeses, que non ten onde comprar a roupa ahora. Ten que comprar en Zara Kids. Pola estatura, polo ancho tenlle, pero bueno. Total, é que eu agora compro muchísima roupa, pa que vexades, compro roupa en Calvin Klein. Pero que vas comprar ti a roupa en Calvin Klein? Si tío que tes un corpo de Burger King que... Tamén é verdad. Camisa ben planchada, a gorra colocada, a riñonera nova e os zapatos son de Prada. Varón dandy na cara, se bota máis non falla, colocas o paquete de forma disimulada. Andas pola calle cun pasiño moi lento, e todas se giran vendo os meus movementos. Ven unha rapaza me señala co dedo, entón é cando salgo correndo, porque esta merda de bragueta non abrocha e quedou atrancada. Por moito que eu intento non sube, agora queda baixada. E pillei coa cremallera a morocha, agora está algo morada. Esto non ten boa pinta, me palpita e vou ter que ir á parda. Vámonos logo. Lento ou non facer lento, a ver se con sorte non se me enganchan os huevos. Esto non ten traza, e é que non te traba. Me cago na cola, teño a cholla encallada, porque esta merda de bragueta non abrocha e quedou atrancada. Por moito que eu intento non sube, agora queda baixada. E trillei coa cremallera a morocha, agora está algo morada. Esto non ten boa pinta, me palpita e vou ter que ir á parda. Lento, vou non facer lento, a ver se con sorte non se me enganchan os huevos. Esto non ten traza e é que non destraba. Boto tres en uno. Cajón diola, esto non falla. Bueno, pois agora xa vamos ir marchando porque temos que seguir de viño. E nada, antes de marchar quero vos presentar a un amigo meu, xa sabedes que sei moitísima cousa sei. Por exemplo, eu teño un amigo meu en Estados Unidos que eu falo inglés, son bilingüe en inglés prácticamente, eu estudiei en Canford, inglés, falo, son bilingüe prácticamente, e hai un chaval que entrou agora nuevo alí no gobierno en Estados Unidos e el chámame de seguido pa pedirme consello, dime, Fernando, esto que fago? Cerra todo. Cerra todo e tira a chave ao carallo. Seguro, se non o conocedes, presento, volo el é a Donald Trump. Un aplauso pa el, que vén con nós esta noite. Que volve Donald Trump e agora trae unha jorra. Que volve Donald Trump e agora trae unha jorra. Enriba faille xogo coa garabata roja. Xa todo o mundo fala do seu baile de moda. América primeiro, Donald Trump, Donald Trump, Donald Trump. Os anos van pasando, aínda está máis amarillo. Os anos van pasando, aínda está máis amarillo. O que non se lle quita é a cara de cochino e a rabia que lle colle a todos os latinos. América primeiro, Donald Trump, Donald Trump. Vai cajar. Bandolere. Con moitos millonarios ti te queres xuntar, pero o resto do mundo a ti che dan igual. Esa merda de saludo da merda do Helios Mas. América primeiro, Donald Trump, Donald Trump. Vai cajar. Queres pa ti Groenlandia e o canal de Panamá. Queres pa ti Groenlandia e o canal de Panamá. Pero mándanche ubicalos e non sabes onde están. Pero mándanche ubicalos e non sabes onde están. O Golfo dos Mexicanos de nombre queres cambiar. O Golfo dos Mexicanos de nome queres cambiar. Ben seguro que esa idea foi consello de Abascal. Ben seguro que esa idea foi consello de Abascal. Cando miras a Melania, a ela te queres botar. Se te botas para diante, ela se bota pa atrás. Tapa os ollos co sombreiro, non te quere nin mirar. Tapa os ollos co sombreiro, non te quere nin mirar. Agora vai falar para deixar de rir. Estade moi atentos a ver que é o que di. Agora vai falar para deixar de rir. Estade moi atentos a ver que é o que di. Hello, everybody. I'm here to say to you, don't worry, be happy. Are the best. Pulpo, cocido, lacón con grelos. Tender. Home, claro, xa o sei. Disparo, esquivo, me agacho, me dieron. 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 Agora vai falar para deixar de rir. Estade moi atentos a ver que é o que di. Agora vai falar para deixar de rir. Estade moi atentos a ver que é o que di. Disparo, esquivo, me agacho, me dieron. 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 Arriba, Pontevedra! Bueno, señores, pois moi boas noites a todos e a todas. Os do Bandolero nos despedimos cunha cousiña. Se queredes saber algo,. Sabe, ostras, que xa non falo. Se queredes saber algo, preguntádelle a Fernando. Home, claro. Se tes un pleito, ven falar comigo. Se vas comprar un coche, ven falar comigo. De fútbol ou de viño, ven falar comigo. Confía no teu cuñado, ti faime caso, eu sei o que digo. Se tes un pleito, ven falar comigo. Se vas comprar un coche, ven falar comigo. De fútbol ou de viño, ven falar comigo. Confía no teu cuñado, ti faime caso, ti faime caso, ti faime caso. Eu sei o que digo. Graciñas, Pontevedra! Fortes aplausos para os do Val do Lérez. Fortes aplausos para todos e todas as murgas que están a participar nesta primeira semifinal que está sendo espectacular. Mira, Merchi, tiraron langostinos. Estás atenta á tele a ver quen os limpa mañá. Eu non vou vir, eh? Así que nada, agora como é a miña última intervención. Ostra, foise Demetrio. Epa, Demetrio, a canción. Pois a cambio. Marchou xa pa sempre, Pilar. Entón Pero entón teño que facer tempo. José, ven Demetrio aí. Ah, como vou hoxe? Ala vai! Como vou un pouco de Rafaela Carrà, fago tempo así. Ah, en la morte des especial. Demetrio! Teño que facer tempo, entón. Luz! Que Darío. Dame coco, Darío. En la playa yo tengo un hermoso bohío y en él tengo a mi chico que se llama ay, Darío. ¿Eh? Ah, Iván, ven aquí. Darío, ven. Que xa apareceu o cura. Ven aquí, Iván. Cásanos. Quero o divorcio. Quero o divorcio. A ver, veña, pero non espera, primeiro vanos casar, que teño que facer tempo que ven Demetrio, a ver. Quérelo polo civil ou polo relixioso? Polo civil ou polo... Lo siento, María, pero Non me quere. Vai ser o divorcio máis rápido que tiven que facer, María? Oye, pero cura, por Dios. Eres tan calvo que pareces... Outro, ven. Darío, Rafa, a ver, Rafa, Rafa e María, Rafa, queres veña. Pola iglexa mellor, non, Pilar? Que é máis así, máis catatónico. Rafa. Veña, vai. Empezamos. Pero aquí, Rafa, arriba. Tes que repetir as palabras. Sí, veña, vai. Espera, pero... Ah. Ti tes que andar no anillo. Di Rafa. Ah, sí. Espera, Iván, tranquilízate. A ver. É que vai vir Demetrio e xa me cambias. Iván, os digo, vai. Rafa. É que no backstage este ano temos 1906. Por iso estou un pouco perdida. Cuidado, eh. Veña, sí, Iván, vai. Perdón, María. Primeiro é a chica, claro. María. María, di aí, María. María. Recibe este anel Recibo este anel como símbolo do meu amor como símbolo de amor, de nuestro amor e da miña fidelidade a ti. De nuestra fidelidad de ti. A ti, aí está. Que ben o fas, Iván. Todo, perdón. No. Veña, agora eu. Juan, Rafa. Rafa, recibe este anel como símbolo do meu amor e da miña fidelidade a ti. Pois agora teño que dicir as palabras máxicas, non? Claro, sí. Que é que o que Ravachol uniu, que non nos separe a Semana Santa. Loca, loca, loca. Oye, Fátima, este ano estás flipando, eh?. Vou. Que? Mira, Pilar, esta é como unha é mol pluriamol. Como era? Espera, Rafa, grazas, corazón, quérote. Bueno, quérovos a todos. Quérovos a todos. Moitísimo. Ana de Marín, que rica é. Encantada. Ti María, non é? María. María, dame un biquiño. Quérote. María Marisol, que eres? Ti como te chamas? Ramón, un biquiño. Falta Abel, hoxe non viu Abel, Fátima. Ven. Rafa, te mandas que riquiño. E Darío tamén, voulle dar un bico. E agora, como este home Demetrio non ven, voulle dedicar a canción ao meu cura favorito, Iván. Espera, Pablo, vou subir a Iván, vas flipar agora. Sí, Darío, veña, vai. Por qué? Porque non es mi tipo. Mi tipo, el tipo. Cuidado. Ten colle... Tienen... Moi ben. Pero Iván é guapo, eh. O que parece a Crirín. A quen? A Crirín. Ti estás eu estou mal, pero ti cuidado, Darío. Temos que facer un dúo sacapuntas, eh. E vamos por Madrid e por Barcelona facendo shows. Sí, hombre, non quiero. Típico! O martes e 13, mellor. Que va, no, yo prefiero más ser Roberto Vidal en bicicleta. Ui, como está Darío, como está mi madre. Mi madriña. Iván! Xa que Demetrio non ven, esta canción é pa ti. Voume poñer así, que me sae mellor. Iván Manuel, para ti tamén, pero vou dicir Iván porque claro, como é o que me pode contratar para os premios Feroz. Pero xa che teño o conto preparado despois. Aí vou, espera, vou poñer un pouco Rafaela Pilar, onde vas a mexar? Espera, que vén o mellor da noite. Ai, xa está claro. Ela vai buscar a Demetrio porque, claro, para que o mire así pola televisión. Pff. Ese é Demetrio. Pilar, é que non miro nada de... Xa teño os meus anos, Darío, non miro... Entón paso, veña, vai. Demetrio, tamén é pa ti, pero como non estabas, fuches a maquillarte, agora é para Iván. Vou poñerme así de cu, que me sae mellor, Pablo. Estás preparado? Aí vou. Iván era, vas, Iván, Iván. O sea, aí está. Dalle caña. Son feliz, estou namorada e sento o vento que corre polas súas mans. Todo é distinto cando miro a Iván. É certo, estou namorada, canto o seu ritmo en pleno mes de xaneiro é primavera, será porque te amo. Todo é distinto cando miro a Iván, nin eu comprendo, será porque amo a Iván. Boa que boa verás, quero a Iván cantar. Boa que boa veré, ao mundo tolo de atar. Se canto, canto por el, por un amor que amanece, que nace, que crece dentro e fora de min. Boa que boa verás, quero a Iván cantar. Boa que boa veré, quero a Iván cantar. Se canto, canto por el, por un amor que amanece, que nace, que crece dentro e fora de min. Son feliz, estou namorada e sento o vento que corre polas súas mans. Pilar, todo é distinto cando miro a Iván, nin eu comprendo, será porque amo a Iván. Boa que boa verás, quero a Iván cantar. Boa que boa veré, ao mundo tolo de atar. Se canto, canto por el, por un amor que aparece, que nace, que crece dentro e fora de min. Luces! Un momento, a ver, estou confundida. Quen contrata aquí nos Feroz? Iván, Lores, Demetrio, Manuel, Pilar. Ah, xa sei quen contrata. Que estuve informando, Pilar, ti non. María Guerra, que é a presidenta. Dos informadores cinematográficos de España. Así que María Guerra, vai para ti. Boa que boa vera, quero a María cantar boa que boa vere, por un amor que aparece, que nace, que crece dentro e fora de min. Boa que boa verás, quero a María cantar boa que boa vere, ao mundo todo de atar. María y el feroz. A la actriz primaria, o sea, primaria no. Espera, vou facer, aquí hai que facer. Aquí hai que facer, a ver, como é Pilar? Ti estiveches nos Feroz que guario estivéchedes, eh? Eh? Nin me invitaron á alfombra roja. Darío? Cuidao, e mira como poso eu. Contratada. Como? Más morro, es verdad. Como os porcos. Mira, Pilar, aí vai. Pero vou subir pa arriba. Pero como suba pa baixo, vou dada tamén. Aí vou. Iván, atento, eh? Pilar. Aí vou. Ostra, non me acordo como se chamaban os seguintes. Os Tutankamón. Tutankamón. Xa sei, xa sei. Aí vou. É que son é complicado o nome destes, aí vou. Imagina na alfombra vermella de Donosti, Iván. Que xe, ti te mirei tamén, ti non fagas o parvo que ti tamén estabas alí. Eh? Eu Madrid. Que? Sí, un selfie, non sei, bueno, iba a dicir unha palabrota, non era un selfie, Pilar. Estaban con Pedro Almodóvar, que eu mireinos. Ben, como íbamos? Que estaba falando, Pilar? Do poliamor, eso. A ver, luces, luces. Darío, vai. A ver, si queres cásate con el cura, cásate. Que non, xa eu xa me casei con Rafa, ahora non me dellas marcha atrás. Tras, tras. Olvídate de mí. Por eso vete, de mi casa, mi cama, mi cana, y no te comprendo. Mentira, que el marite. Non estamos, non ensayamos, eh. Esto parece que está aí ensayado, pero non está. Ti estás flipando, non, Carmen? Onde está Demetrio? Falando do poliamor, a saber. A mí non me dixo onde iba. Non sei. Cuidao, eh. Eu creo que chamou no Ángeles toda cabreada, como lle cantei. Eu me caso contigo. E non sei, eu creo que sí. A quen? A Paco xa lle cantei. Paco marchou tamén. Aí está Paco. Paco, vaste xa. Espera, que veñen os Tutankamón. Non me acordo como se chama. Tutankamón. Sí, pero é que cambiaron de nome tres veces. Resulta. Cambiaron porque eu son a última en enterarme de todo. Entón, chamei a miña amiga Ruth, que é da Murga do Naveiro, digo, a ver, ta, primeiro eran os flamingos. Ai, por certo, falando da miña amiga Ruth, quero mandarlle un bico a... Xa vou, tranquilo, que ahora voulle mandar un bico a miña amiga de Barcelona, Mary, te estimo mol. Bueno, hombre. Tamén quero mandarlle un bico a meus primos que están mirándome dende Madrid. Cuidao, eh. Dende Chamberí. Ti que te crees? Eh? Que eu vivo en Lavapiés, que me encanta. Oi, Lavapiés, Iván, temos que ir un día ti máis eu a Lavapiés. A ver, eu estou casada xa con Rafa, pero cuidao. Sí, na relación de Rafa ou na Vaiche pasar algo. Vaiche pasar algo. Oi, algo, eu que sei, Urco. Cada día, cada ano, eu flipo, cada ano estás máis guapo, eh? Me puedo caer, mentras non me caia de aquí, un día que se caio. Tutankamón. Manuel, como eran? De verdade, que non me acordo. Tutankamón, non? Tutankenson. Tutankenson, Tutankenson. Xa me acordo, vou facer a mnemotécnica esa. Tutankenson, XXL. Non, non me líes, Darío, tú tan quen son XXL. Agora, estos chicos guapísimos do Grove, que son, ides flipar agora. Tú tan quen son? Dime, Pilar, para. O regalo de boda. Tú tan quen son XXL. Fortes aplausos! Imos de Egipto, terra do Nilo, templos, esfinges e cocodrilos. Vamos contarlles nun instantiño como está o pueblo no que vivimos. Non están pintadas as carreteras e nas aceras faltan plaquetas, baches e pozas por todos lados, como en Egipto, todo arruinado. Miles de anos erosionando e a gran pirámide alí aguantando. Marliño Grove está che caendo aquela torre dos Escuredos. Puxo no va un tiranosaurio como é de esquerdas eche encarnado, poche benvidos por un costado, traja os pupilos en dous bocados. A nosa esfinge ten moito tempo, siglos de historia de monumento. Os caballitos de escalinatas levan máis tempo sin botar agua. Un paraíso era este pueblo, de todos lados viñan pa velo. O faraón estache contento, que a oposición son momias nos plenos. Como este Grove estache desfeito, e xa non hai por donde collelo. Pa no aburrir cambiamos de tercio, vamos contarlles algo que é certo. Vamos, Pontevedra. Non se pode negar que foi algo original a campaña co da piña por unha rede social. Ou a ir a comprar esa fruta tropical que se a poño boca abaixo disque o tal para ligar sete media hora de quedar o pan antes a catropear. Pero antes de marchar algo hai que inventar. O es chuli vou á compra e a coller bien sofocar. Vou no coche ao Mercadona porque alí hai máis variedad. Donde vas degenerado a quen queres engañar? Ti solo vas comer piña cando chegue a Navidad. Si é mentira ou verdad, eso tempo xo dirá. Si coas clases de pilates son capaz de adelgazar. Apunteime a probar, poño as mallas pa marcar, cascos e calentadores, reggaetón a todo gas. Chego. Último día para debutar. Xa estirei e comezo a saltar. Chímpame unha de atrás. Bienvenido, Tarzán. Loñín de peito de cuña, vaia tunda que. Hasta me doen as uñas e jaspei todo o sudor. Fixen a pose do gato as sete vidas arreo. Iba rastras para o baño, morto en vida de dolor. Desta historia moraleja que che saco ao final, que o deporte non me pega porque xa teño unha edad. Xa non lijo nin con piña, calvo e gordo un animal. Teño pelo nas orellas como a mona de Tarzán. Vamos, un, dos, tres, tres. Nas caravanas somos un caso especial, alguén terá que explicarmo como me apaño cando toca ir mexar, se a miña noche ten baño. De furgonetas que ahora son campervans, o Grove está che petado. Ecologistas dos de barra de bar, das playas os putos amos. Moreas de clines pa limpar o cu. Hoxe tocou lentejas no menú. Desperto vendo amanecer cerca do mar. Nas dunas despois de comer, planto un pino a correr. O ano pasado veu a veranear un ficho de Santiago. Unha patata para o kilo faltaba e ese tipo tan raro. Nun instantiño presentouse a ocasión e o cable deulle un chispazo. Na furgoneta que reparte o Cintrón subeu e saleu pitando. Pa Cambados preguntou no Moscón sigue dereito Nardo. Detrás do Turitrén a correr, porque ás 6 hai un pleno en Falande. Tuki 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 tuki, tuki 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 ta. O Seprona xunto á banca non sabía quen pillar. Tuki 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 tuki, tuki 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 ta. O que iba no patinete ou o porquiño Abascal. Como a cousa vai de besta de cabalo imos falar e do asunto do fichaje que lle entrou para roubar. Que chegaba dunha viaxe na entrada puxo as maletas, cando xa estaba en pelotas veu na cámara aquel jetas, veu no ben, na pantalla o que as colleu, doulle jas, foi por el, no patín pa ilo a coller. Tuki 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 tuki, tuki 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 ta. Luis meteulle un par de hostias e foi o miniño xa. Tuki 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 tuki, tuki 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 ta. Jesulín díxolle ao coxo, mais dali vai a levar. Tuki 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 tuki, tuki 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 ta. Ven pa aquí dixo o cabalo que te vou poñer a andar. Tuki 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 tuki, tuki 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 ta. Como coxeas dun lado, levas dúas pa igualar. Listos. Un, dos, tres y... Donde estaba ese home aquel día que tanto choveu? Comida e barra libre, porque a cousa non iba con el. Que che ben merecido nas fallas arder. Os voluntarios ao pé do cañón, porque en 6 días nin Dios lle axudou. Amun Valencia forza, que a xente está con vos. Pa figurar foron o rei Leticia e Pedro acojonado por empatar Salén. Que anda o mundo revolto, eso nadie o pode negar. Por culpa dun judío, Rasputín e o loco de Trump. Asubioulle unha bala, que pena me dá. Tiña de orella un pemento morro, cun pouco aceite, sal e pimento. Vai facer Carlos tapas na de Pata Jillón cunhas cañas. E nos aquí que se o fiscal Ayuso Koldo Ábalos Begoña mano irmán. Que rouba máis xa me dá igual, o pa de Berto e a factura que a pague Juanca. Vamos. Un, dos, tres y... Vamos a falar do pataqueiro, que cando hai festa vende género a escachar. Monta o posto xunto ao ayuntamiento e a cola chega xunta a erva do esqueipar. As malas lenguas din que eres gato encerrado, que non é normal vender patatas sin parar, e que o secreto do sabor que triunfa tanto, que o cociñeiro vai ao baño e vén coas mans sin lavar. Vou chamar a nave del misterio, Miquel Jiménez vai a vir a investigar. Si no Grove hai municipales ou si son contos do folclore popular. Antes no cruce estaban sempre dando paso, tocaba o pito e daba o alto cunha man. Nin a Ramito co que abulta das topado, son como ninjas japoneses, nadie sabe dónde están. Fala, fala que fala, te dá gusto oílo falar. E total non di nada, si gobernase Cacabelos, esto non iba a pasar. Eu a Sabater coa salchipapa e había nais cos seus meniños a mirar. Cando xa tuvo menudas caras, debían pensar que o Grove viña a Disneyland. A sirenita Sabater movía a cola, sacaba a lengua e andaba gatas polo chan. As nais coas mans tapaban os nenos a cara, co trauma noite algúns meniños por eles foron mexar. As desgracias nunca veñen solas, foi a pandemia agora dan antes volcán. A última desgracia do habanero, que fecha os jueves disque para descansar. Solo pregunto cal será a nova desgracia, que Anselmo Noia vai ao pleno pa falar. O que che falten as patatas co cocido, e que che dixa no abro bicho os domingos á mañá. Fala, fala que fala, e dá gusto oílo falar. E total non di nada, si gobernase Cacabelos, esto non iba a pasar. A voltas coas pedras xunto aos taxis, no bautizado muro das lamentacións. Levo menos tempo alí en Egipto, por levantarlle o mausoleo ao faraón. Para os do Corgo puxeron novo alumbrado, que poucas luces ten esta corporación. Cando haya pleno todos os iluminados, van vir da casa en avioneta para o novo peinador. Nós non somos os quillos de Cádiz, si nos acusan nos decimos que máis dá. Prestada veu esta melodía, a letra é nosa como poden comprobar. Con que se ría xente nos vamos servidos, solo queremos disfrutar do carnaval. E dedicámoslle o final aos ofendidos, que por moito que a algún lles pese, nós somos os do plis plas, plis plis plas, plis plas, plis plis plas. Fala, fala que fala, e dá gusto oílo falar. E ao final non di nada, é mellor deixalo falar. Fala, fala que fala, a cabeza queda a temblar. Nós con esto marchamos, e para o ano volveremos criticar no carnaval. Gracias por estos merecidísimos aplausos. Chavales, din por aquí. Un aplauso ben forte para Murga do Grove. Grazas a todos e a todas por vir a esta primeira semifinal. E vos agardamos o mércores na segunda semifinal. Moitísimas grazas. Boa noite. Grazas.